Benvidos un venres máis á Senda Cultural. No programa de hoxe atopámonos no Café Moderno a Fundación de Pontevedra para chegarvos esta exposición tan especial, unha mostra de Castelao comisariada por Miguel Fernández Cid. Comezamos a senda con esta exposición. Castelao Grafista é unha exposición que ten un obxectivo divulgativo, mostrar a obra e o pensamento dun dos creadores galegos máis importantes. A mostra foi producida en colaboración coa Fundación Gonzalo Torrente Ballester, a Real Academia Galega de Belas Artes e Turismo de Galicia. A exposición reúne 19 facsímiles da colección de arte A Fundación e 89 debuxos do álbum Cousas da Vida de Castelao. A mostra estará aberta ao público no Café Moderno a Fundación de Pontevedra ata o 23 de xaneiro. Continuamos en Pontevedra con outras 3 exposicións. A primeira está disponible no museo e as outras dúas no Paseo de Antonio Odriozola. No Museo de Pontevedra podedes gozar esta fin de semana da exposición O Universo de Xaime Quesada, unha selección de 59 obras que comprenden 5 décadas de actividade creadora do artista, todas elas pertencentes a diversas coleccións privadas en 9 institucións públicas. En definitiva, nesta exposición móstrase dende os comezos da súa formación na súa cidade natal, a época de estudante na Escola de Belas Artes de San Fernando de Madrid e ata o final da súa vida, que se pecha no ano 2007. Podes visitar esta mostra no 6º edificio ata o 10 de xaneiro. No Paseo de Antonio Odriozola poderedes visitar ata o vindeiro 15 de outubro estas 2 exposicións. A primeira é Memoria dun confinamento, unha mostra que foi creada con 15 fotografías realizadas por varios veciños e veciñas da cidade durante os meses de confinamento. A segunda mostra titúlase 60 días de alarma e trátase dunha exposición do fotoxornalista Ramón Leiro. En total, 30 fotografías que resumen á perfección como viviron os pontevedreses a pandemia, dende os sanitarios pasando polos traballadores dos supermercados ata os membros de Protección Civil. Continuamos coas exposicións, pero deixamos Pontevedra para chegarnos agora ata Poio e ata Cambados. Ata o 15 de outubro tamén estará disponible en Poio esta outra exposición. No Mosteiro podedes gozar esta fin de semana desta mostra de Diego de Giraldez, unha exposición formada por 15 cadros e unha escultura e baseada na corrente nas naturalismo, abstracción e surrealismo. En Cambados hoxe traemos 2 exposicións. A primeira é Sempre Mar, unha mostra do fotógrafo José Luís Oubiña que pretende ser unha homenaxe a Cambados e aos traballadores do mar. A mostra está dividida en 3 partes que se etiquetan como mar, ferramentas e mans. A mostra estará disponible na sala de exposicións de Expo Salnés ata o vindeiro 8 de novembro. A última exposición de hoxe tamén está disponible en Cambados. O Pazo de Torrado acolle dende esta semana a exposición Bronces, unha mostra na que poderedes gozar das esculturas máis destacadas de Francisco Leiro. En total, 45 pezas creadas dende 1980 ata a actualidade.
A exposición estará aberta ao público ata o 10 de xaneiro. Achegámonos agora ata Vila García de Arousa coa representación teatral de Tabú e co festival Curtas. No Auditorio de Vila García de Arousa poderedes gozar mañá da representación teatral Tabú, un novo espectáculo da compañía Tarabela Creativa que naceu froito das conversas recollidas con mulleres de entre 70 e 95 anos de diferentes puntos de Galicia. Trátase dun show de narración oral que pretende transmitir as historias de confusión, segredismo, amor, picaresca e sexualidade das mulleres que son cimento da nosa terra. Tabú representarase mañá sábado no auditorio ás 9 da noite. Pechamos a senda co Curtas 2020. Enmarcada no Festival do Imaxinario de Vila García de Arousa, esta fin de semana poderedes gozar de dúas exposicións. A primeira titulada Alien Experience e a segunda Alice de Pascual Ferri. As dúas mostras estarán dispoñibles ao público ata o vindeiro 1 de xaneiro na Casa da Cultura de Vila García. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres á mesma hora con máis eventos e con máis cultura. Ata logo!